A Garda Civil de Boiro desartella un punto importante de venda e distribución de droga na localidade. Foi no marco da Operación Jalea Real. O operativo saldouse coa detención dun total de 8 persoas e investigación de outras 2. Que tal, saúdos? No rexistros interviuse unha gran cantidade de sustancias preparadas para a súa venda. De contado, imos cos detalles e tamén coas novidades da pelexa mortal de Ribeira. Porque continúa a aberta investigación sobre esa multitudinaria liorta en Artes entre clans xitanos para determinar as causas da morte dun dos implicados. A primeira hipótese apunta a que se tratou dun atropelo accidental por parte do vehículo que conducía o irmán da propia víctima cando tentaba fugarse. Previsiblemente, os investigados pasarán este venres a disposición xudicial. A Xunta construirá 10 vivendas públicas en Vilagarcía. O Goberno galego e o Concello sinaron hoxe o convenio para a cesión dunha parcela municipal para este inmoble en Marxón. Hoxe mesmo publicouse tamén a licitación para a redacción do proxecto deste edificio. Un amplo dispositivo policial despregarase na provincia de Pontevedra durante o verán para protexer os milleiros de turistas e peregrinos que escollen as Rías Baixas como destino. Trátase dun despregue realizado no marco do Plan Turismo Seguro 2024-2027. Dende a subdelegación do Goberno aseguran que un dos principais atractivos da provincia é a súa tranquilidade e o baixo índice de delitos. Pontevedra presentará a gala dos Premios Feroz 2026 en Tenerife. Ata Illa Canaria viaxarán representantes do Concello e da Asociación de Informadores Cinematográficos de España. Ali ofrecerá unha rolda de prensa o vindeiro día 10 de xullo no marco do festival Lo que Viene. A gala celebrarase en Pontevedra en xaneiro do ano que ven. E o recoñecido cantante Juan Luis Guerra protagonizará en Sanxenxo un dos concertos máis agardados do verán. Será o vindeiro sábado 19 de xullo na Praza do Mar da localidade. A organización habilitará un servizo de autobuses lanzadeira á entrada e á saída do espectáculo. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con esa operación Jalea Real en Boiro. A Garda Civil de Boiro desartella un punto importante de venda e distribución de droga na localidade. Foi no marco da Operación Jalea Real. O operativo saldouse coa detención dun total de 8 persoas e investigación doutras 2. Nos rexistros realizados, os axentes do Instituto Armado interviron unha gran cantidade de sustancias preparadas para a súa venda, especialmente heroína, cocaína e haxix. Un total de 10 investigados como presuntos autores de delitos contra a saúde pública, dos que finalmente 8 foron detidos. Este foi o balance da Operación Jalea Real, co que a Garda Civil desartellou un punto de venda de drogas situado en pleno casco urbano de Boiro. A operación iniciouse hai un ano, cando os axentes detectaron movementos sospeitosos na contorna dunha vivenda situada no centro de Boiro, que funcionaba como punto de distribución de estupefacientes ás 24 horas do día. Tras un ano de intensas pescudas, puideron constatar a actividade ilícita, a pesar das estrategias empregadas pola responsable do grupo criminal para evitar ser detectada. Ademais de cambiar con frecuencia os métodos de distribución, realizaba paradas intermitentes durante os traxectos para as entregas e contaba cunha ampla rede de colaboradores que efectuaban as vendas en distintos puntos do casco urbano. Finalmente, o pasado 24 de xuño, os axentes procederon á detención da principal dirixente do grupo cando saía do seu domicilio. Posteriormente, realizaron un rexistro na vivenda, onde se incautaron de preto de 200 doses de cocaína, máis de 300 de heroína, preto dun 100 de haxix, 12 de marihuana, 8 de crack e 15 pastillas de metadona. Ademais da droga, localizaron outros efectos procedentes de roubos, como unha bicicleta valorada nuns 3.000 euros. Os detidos xa pasaron a disposición que decretou Os detidos xa pasaron a disposición xudicial que decretou o ingreso en prisión da responsable do grupo criminal, deixando en liberdade con cargos aos seus colaboradores.
Continúa a aberta investigación sobre a multitudinaria liorta entre clans xitanos en Ribeira para determinar as causas da morte dun dos implicados. A primeira hipótese apunta a que se tratou dun atropelo accidental por parte do vehículo que conducía o irmán da propia vítima cando tentaba fugarse. A declaración dos investigados, que previsiblemente pasarán este venres a disposición xudicial, será determinante para aclarar as circunstancias deste tráxico episodio que mantén consternado o municipio ribeirense. Mentres tanto, a presenza policial intensificouse nas rúas da vila, así como na entrada do poboado xitano da Conlleira, custodiada día e noite por varios furgóns da Policía Nacional. Con respecto aos feridos, todos foron dados de alta, menos o que se atopa no Clínico de Santiago, que evoluciona favorablemente dentro da gravidade. A conductora condenada polo dobre accidente mortal de Palmeira en Ribeira vén de ingresar en prisión despois de que a Audiencia Provincial da Coruña emitise unha orde de busca e captura ao non poder localizala no domicilio de Toledo, onde residía. O seu abogado confirmou que Pilar Fernández xa se atopa dende este luns na prisión Madrid 1 de Alcalá de Henares. Alí deberá cumprir os 12 anos e medio de cadea aos que foi condenada por dous delitos de homicidio doloso. Os feitos aconteceron en maio de 2019 cando o vehículo que conducía colidiu frontalmente co que viaxaba unha parella de mozos que faleceron no acto. A conductora circulaba con exceso de velocidade e baixos efectos do alcohol e fármacos. A Xunta construirá 10 vivendas públicas en Vilagarcía. O Goberno galego e o Concello asinaron hoxe o convenio para a cesión dunha parcela municipal para ese inmoble en Marxión. Hoxe mesmo publicouse a licitación para a redacción do proxecto deste edificio. A conselleira de Vivenda e o alcalde de Vilagarcía asinaron hoxe o convenio para a cesión gratuita dunha parcela municipal para a construción dun edificio de promoción pública. Estará en Marxón e contará cun total de 10 vivendas. A parcela ten unha superficie de 675 metros cadrados. Ademais, hoxe mesmo publicarase no perfil do contratante a licitación da redacción do proxecto e dirección de obra do inmoble. Non perdemos tempo, hoxe mesmo sai tamén publicado no perfil de contratante a licitación da redacción de proxecto e dirección de obra, porque non queremos perder tempo. Queremos que estas 10 vivendas sexan unha realidade o antes posible. É así como temos que traballar dende todos os executivos, tanto dende o Executivo Autonómico como dos executivos das administracións locais, todas as administracións locais, con independencia do corpo político, temos que dar resposta a esa demanda da nosa sociedade, que é facilitar o acceso a unha vivenda digna e a unha vivenda de calidade. A conselleira puxo este proxecto como exemplo de traballo entre administracións, algo que tamén comparte o alcalde da cidade. As administracións temos que colaborar, o decía moi ben a conselleira, independentemente de cores políticos, o decía tamén outro día coa apertura do albergue de Carril, na que hai outro exemplo de colaboración entre o Concello de Vilagarcía e a Xunta de Galicia. En isto tamén é un exemplo coa Consellería de colaboración entre dúas institucións. As institucións as conformamos persoas, durante este tempo, conselleira, estamos chegando a diferentes acordos, tanto a nivel galego como a nivel de Vilagarcía, así que é unha boa noticia. Ademais, a conselleira aproveitou tamén para lembrar que a Xunta está a analizar a redacción do proxecto de interese autonómico das Carolinas, onde se prevén 350 vivendas, o 80% protexidas. Hai necesidade de solo urbanizado de chan, urbanizado xa onde poder construir máis vivenda, non só por parte das administracións públicas, senón tamén por parte de promotores e de cooperativistas, e por iso a Xunta de Galicia, dende unha iniciativa pioneira en toda España, está a desenvolver esa estrategia de desenvolvemento de solo residencial, e tamén aquí en Vilagarcía, a través dese proxecto de interese autonómico na Avenida das Carolinas, que estamos xa a pique de adxudicar a consultora que se encargará da redacción deste proxecto de interese autonómico, que permitirá habilitar solo para que se construan 350 novas vivendas, o 80% delas serán protegidas e o 20% serán libres. Ao mesmo tempo, o alcalde comprometeuse a seguir analizando outras posibles parcelas de titularidade municipal con vistas a novos proxectos de promoción pública. E Boironovo critica o equipo de goberno pola decisión tomada no último pleno referida ao acceso á vivenda para a veciñanza. Dende a formación entenden que o Concello debería priorizar a vivenda protexida e non destinar os cartos públicos para que grandes constructoras e fondos inmobiliarios, din, obteñan grandes beneficios, en clara alusión ao proxecto previsto para Barraña.
A postura mantida polo equipo de goberno no último pleno, que se mostrou contraria a apoiar unha moción de Boironovo referida á necesidade de levar a cabo políticas urbanísticas que favorezan o acceso á vivenda para a veciñanza, foi o que desatou as críticas da formación. Segundo os membros de Boironovo, o goberno local prefire apoiar con cartos públicos a grandes constructoras e fondos inmobiliarios para que obteñan grandes beneficios, en lugar de priorizar de xeito mayoritaria a vivenda protexida. En clara alusión ao proxecto previsto para Barraña, presentado recentemente. E pedimos ao alcalde un pouquiño de cordura e que realmente poña o seu interés en máis vivenda accesible para os veciños e non únicamente en aquelas xentes ou en aquelas entidades financeiras e grandes fondos que van a facer negocio a conta do noso concello, en este caso, e en detrimento dos dereitos dos veciños, que a vivenda deixa de ser un dereito e non, como escoitábamos a algún ex-socialista famoso, decía o señor Ábalos, que era un bien de mercado. Bueno, eu creo que ese Partido Socialista debían de olvidar, eu creo que o debían de rexeitar e que deberían de tomar máis nota do que está a facer agora mesmo os seus compañeiros no Estado, no que a vivenda, no que poñer a vivenda como un ben de primeira necesidade por diante do seu interese especulativo e interese económico. Cambiamos de asunto. Un amplo dispositivo policial despregarase na provincia de Pontevedra durante o verán para protexer os milleiros de turistas e peregrinos que escollen as Rías Baixas como destino. Trátase dun despregue realizado no marco do Plan Turismo Seguro 2024-2027. Dende a subdelegación do Goberno aseguran que un dos principais atractivos da provincia de Pontevedra é a súa tranquilidade e o baixo índice de delitos. A seguridade é outra das características que as Rías Baixas suman ao seu atractivo como destino para os turistas neste verán. Para garantir a provincia conta cun importante dispositivo policial dirixido dende a subdelegación do Goberno no marco do Plan Turismo Seguro 2024-2027. Falamos constantemente dos recursos gastronómicos, paisaxísticos, culturais, etcétera, do país, pero hai unha variable que é moi apreciada polos turistas, sen ningunha dúbida, que moitas veces temos fora de foco, por decirlo de alguna maneira, que é a seguridade. Este é un país seguro, unha comunidade autónoma segura e unha provincia segura. O coronel Manuel Touceda apoiou estas afirmacións en datos. O ano pasado só se rexistraron 6 infraccións penais no treito pontevedrés do Camiño Portugués. O tempo realizáronse máis de 7.000 servizos de atención e auxilio a peregrinos, contando con ata 12.000 axentes. Yo creo que las cifras son muy buenas y esperemos que este esfuerzo siga, porque yo creo que el camino portugués está cada vez equiparando al camino francés y la variante tanto tradicional como la de por el mar pues está equiparando ya en número de peregrinos al camino francés. Este ano a colaboración da Garda Nacional Republicana Portuguesa. 8 axentes en xullo e 9 en agosto incorporaránse a patrullar coa Garda Civil co obxectivo de reforzar a vixilancia do camiño portugués. Porque tamén creo que é unha boa mensaxe en termos de seguridade e mesmo en termos, digamos, xerais e mesmo políticos, non no sentido desa proximidade entre Galicia, entre a provincia de Pontevedra, que somos unha provincia fronteiriza e que a colaboración é boa e ten que ser crecente, por decirlo de alguna maneira, non? O plan contempla tamén a posta en marcha doutros servizos e o caso do Escuadrón de Cabalería da Garda Civil, que achegará 2 cabalos para patrullar zonas de difícil acceso, e a Oficina Móvil de Atención ao Peregrino, un vehículo equipado para atender consultas e denuncias dos camiñantes. A diáspora galega é unha aliada estratégica clave para o desenvolvemento económico de Galicia. A idea que hoxe defendeu o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, na clausura das xornadas do Encontro Mundial de Galegos. A cita organizada pola Asociación de Empresarios Galegos no Exterior celebrouse na Illa da Toxa, no Concello do Grove. Rueda agradeceu ao colectivo o seu labor para reforzar os vínculos coa emigración no momento atractivo, dixo, para Galicia, bo pro emprendemento e cunhas cifras de paro que melloran. O titular do Goberno galego referiuse tamén á marca Galicia Calidade e sinalou que o triunfo do talento empresarial galego no exterior é positivo para Galicia e motivo de orgullo. Ademais, Alfonso Rueda asegurou que a autonomía achega estabilidade, seguridade e brazos abertos á hora de recibir investimentos. Si a ustedes les va bien, a nosotros nos va a ir bien. Y que haya tanto empresario gallego en el exterior, orgulloso, con ese sentimiento de identidad, los mejores embajadores que podemos tener, a nosotros nos viene francamente bien. Y esta
Galicia, que fue de emigración durante mucho tiempo, que sabe lo que es tener que salir a buscarse la vida cuando todo era mucho más difícil aquí, ahora es una Galicia que abre los brazos y que quiere aprovechar la enorme oportunidad, el enorme privilegio que supone que haya tantos gallegos de corazón, a veces de nacimiento, a veces de descendencia, pero siempre de convencimiento, que están por el mundo triunfando y demostrando de lo que somos capaces. Son nuestra mejor marca de identidad. E a volta da publicidade coñecemos máis detalles dese concerto de Juan Luis Guerra en Sanxenxo e tamén desvelamos o cartel da Romaría Vikinga de Catoira. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Porto do Son estrea unha unidade de estimulación cognitiva para persoas con demencia. O servizo impartido por Agadea busca retrasar o deterioro dos doentes, así como ofrecer asesoramento e apoio ás familias. Teremos un equipo de mozos e mozas preparados que conectarán e interactuarán cos xóvenes e cos cativos, donde os introduciremos neste mundo que a todos nos preocupa, que é o do clima, pero que temos que seguilos formando, e esa formación pois acabará recibindo un agasallo que é o que nos levemos interiormente para os nosos fogares, para seguir apostando pola nosa Galicia. Unha visita de inspección de como está montado o festival o Por América, comprobando da man da mesma conselleira de que é un festival sostible, sobre todo con medio ambiente, con economía recircular. É unha aposta que fai o Concello e tamén a compañía promotora Esmerarte, que é a que fai o festival, e o compromiso que temos para co medio ambiente de todas as partes implicadas. Máis cousas, o Festival de Murais Salmoira de Ribeira contará o vindeiro ano cunha achega económica da Deputación da Coruña. Así o anunciou o vicepresidente do organismo provincial e responsable de Cultura, Xosé Regueira, nunha visita realizada esta mañá para coñecer as obras desta edición. O muralismo gaña peso en Galicia. O Rexenera Fest de Carballo marcaba hai máis dunha década o inicio desta tendencia cada vez máis estendida, que chegou tamén ata a comarca do Barbanza co exitoso e xa consolidado Festival Viladomar de Rianxo. Seguindo a súa estela, o pasado ano arrancaba en Ribeira o Festival Salmoira, que ten continuidade na presente edición con 3 novas obras, a cargo de Mon de Bane, Lidia Cao e Fernando Yáñez. Un festival de arte urbana co que pretendemos embelecer zonas degradadas do noso concello e tamén contarlle aos ribeirenses e tamén a todas as persoas que nos visitan parte da historia mariñeira desta vila. Xa son 2 edicións as que levamos feito con diversos murais relacionados pois con artistas locais, como por exemplo o caso de Manuel Ayaso, tamén con recoñecidas figuras do noso folclore, neste caso pois unha edición deste ano é o mural dedicado ás pandereteiras, entre unha simbiose entre xente nova e as tradicións, e tamén, evidentemente, pois, no lugar no que estamos, no barrio de Bando ao Río, a parte originaria da nosa vila, pois estamos con esta alegoría, non, de Santa Uxía nunha adorna. Ademais das obras de arte de gran formato, o festival incorpora este ano varias actividades complementarias para obter así unha maior dimensión, pero o salto definitivo chegará ao vindeiro ano, coa axuda comprometida pola Deputación da Coruña a través da súa liña de subvencións. A liña de subvencións da Deputación premia a valentía, é dicir, non se pode optar a ela sin antes apostar claramente con recursos municipales por ter un evento destas características. O Concello de Ribeira foi valente, decidiu investir os seus recursos en este proxecto. Eu creo que a Ribeira lle vai a dar moitas alegrías como nos está dando a moitas outras localidades. Eu veño de Rianxo de presentar o Viladomar deste ano, un festival xa consolidado na liña de subvencións ao que optará o Festival Salmoira para o ano que ven, que trae prestixiosos artistas a nivel internacional á vila de Ribeira. Dende a Deputación da Coruña quixeron destacar a aposta decidida do Concello de Ribeira por sacar a arte á rúa.
democratizando a cultura e poñendo en valor o labor profesional dos artistas, ao tempo que rexeneran espazos degradados da vila. E Muros respira xa mar dende este venres e ata o domingo mergullarase un ano máis nas xornadas de cultura mariñeira Muros Mira o Mar, que chegan este ano a súa 20ª edición. A axenda de actividades organizadas polo Concello ven chea de propostas para todas as cidades. Serán 3 días de mercado, concursos, obradoiros, visitas guiadas, demostracións gastronómicas e exposicións. Actividades todas elas vinculadas co mar. A música terá tamén un gran protagonismo, destacando concerto o sábado de Susana Seivane, o domingo o Festival Folclórico con Ximiela, a Asociación Cultural Pontevella, o Grupo de Música Tradicional de Outes, as Carameleiras de Tremuzo e a Asociación Cultural Princesa Dácil. Para a organización das xornadas, o Concello conta tamén cunha subvención da área de promoción económica da Deputación da Coruña. Pontevedra presentará a gala dos Premios Feroz 2026 en Tenerife. Ata a illa viaxarán representantes do Concello e da Asociación de Informadores Cinematográficos de España. Alí ofrecerán unha rolda de prensa o vindeiro día 10 de xullo no marco do festival Lo que viene. A segunda gala dos Premios Feroz que acollerá Pontevedra celebrarase no mes de xaneiro do vindeiro ano, co día aínda pendente de pechar. Xa antes está previsto que a partir de outubro arranque unha nova xeira de actividades ao redor da industria audiovisual na cidade da man dos Feroz. Así volverán os encontros con directores, actores, proxeccións e obradoiros. E se presentará no Festival Emerxente Lo que viene, que é un festival que fan eles previamente a esa gala dos Feroz, o que ven referido a cine e referido a series, non? É un encontro entre a prensa especializada en cine e series e destacados axentes da industria audiovisual e que aborda debates sobre temas de actualidade e vai a amosar un avance das grandes estreas antes de que cheguen as pantallas de cine ou de televisión. E nos van a permitir falar de Pontevedra, fora de Pontevedra, polo mundo adiante, non? O recoñecido cantante Juan Luis Guerra protagonizará en Sanxenxo un dos concertos máis agardados deste verán. Será o vindeiro sábado 19 de xullo na Praza dos Barcos da localidade. A organización habilitará un servizo de buses lanzadeira á entrada e á saída do espectáculo, unindo o polígono de Nantes coa rotonda da Terraza na Rúa Progreso, evitando así a chegada masiva de vehículos ao centro da vila. Había ofertas de outros sitios, pero ni as contemplamos, non? A nosa idea era facelo aquí, neste entorno, porque un artista top, lógicamente, exige que estar nas mellores plazas de cada país. E creo que Sanxenxo, aparte de ser a mellor praza, o mellor entorno de Galicia, turísticamente e non turísticamente, que o entorno é todo ano, non só co turismo, xa está sendo un dos destinos turísticos e emprazamiento escollidos por moito turismo estranxeiro, incluso español, non? Sanxenxo é un referente, é unha cidade a ter en conta xa a nivel nacional e internacional, e Juan Luis Guerra sabíamos que tiña que estar aquí, non? Pero quizáis sexa o concerto máis importante deste verán na nosa comunidade. Por que? Polo que nombrín antes, pola categoría do artista, por ser o máis laurado da historia, por ser o que máis discos leva vendidos. A chegada seguro que vai a ser, vai a ser durante todo o día ou toda a tarde, e é o que esperamos, porque tamén os locales daqui de hostelería fagan un pouquiño máis de caixa eses días, de eso se trata tamén, pero si nos preocupa a salida despois, o que pedimos é que todas aquelas persoas que veñen a Sanxenxo que disfruten de Sanxenxo un pouco máis esa noite. Por que? Porque se facemos a salida escalonada, axudarános a que todo funcione un pouco mellor. No obstante, está todo preparado coa Garda Civil, coa Policía Local, con emerxencias e con todo o que faga falta para un evento desta envergadura onde se reúnen 15.000 personas. Para nós é unha gran satisfacción, tendo en conta ademais que ven incrementar, vai vir incrementar de un xeito moi cualitativo
a oferta complementaria que ten Sanxenxo durante o verán, que como lembrou o alcalde se convirte na terceira cidade de Galicia nesta época e nunha das máis importantes da cornixa cantábrica. A actuación de Juan Luis Guerra está incluída na programación de concertos do Xacobeo impulsada dende a Xunta, con máis de 120 festivais, ciclos e concertos en máis de 70 localidades de toda Galicia. Este paraugas abrangue na provincia de Pontevedra unha trintena de eventos como Portamérica, Atlantic Fest, Costa Feira, Orballo Cultural ou Revenidas. Turismo de Galicia fai esta aposta para promocionar, din, o atractivo turístico nunha contorna cunha grande afluencia de visitantes na época estival, contribuindo á dinamización da economía local co apoio a asociacións locais, motores da cultura propia, a hostelería e o comercio, e tamén coa posta en valor da paisaxe, a riqueza patrimonial e paisaxística local. Máis de 800 artistas internacionais, nacionais e galegos de todos os xéneros que pisan forte nas listas de escoitas de agora e de sempre visitarán neste 2025 os concertos do Xacobeo. O programa completo pode consultarse na páxina web concertosdoxacobeo.gal. Bueno, pois falábamos aí do Portamérica, pois nestas horas centos de mozos e mozas gozan xa deste festival do Portamérica no concello de Portas. Nas horas previas ao inicio deste gran evento visitou ese recinto a conselleira de Medio Ambiente. Este departamento instalou ali un stand da iniciativa Van polo Clima, que convida a mocidade a actuar de xeito respectuoso coa contorna e levar as prácticas sostibles ás súas actividades de lecer, como poden ser os festivais. Nese espazo ofrecerás información, pero tamén actividades de carácter lúdico e distendido e charlas inspiradoras por persoas de referencia no eido do clima e da acción climática. Esta campaña puxose en marcha no Festival O Son do Camiño e logo do Portamérica estará tamén noutros eventos deste tipo como no Atlantic Fest de Vilagarcía. Tamén se desenvolverá en 15 campamentos de ocio e tempo libre para chegar ás prácticas sostibles á rapazada de entre 14 e 18 anos. Teremos un equipo de mozos e mozas preparados que conectarán e interactuarán cos xóvenes e cos cativos, donde os introduciremos neste mundo que a todos nos preocupa, que é o do clima, pero que temos que seguilos formando, e esa formación pois acabará recibindo un agasallo que é o que nos levemos interiormente para os nosos fogares para seguir apostando pola nosa Galicia. Unha visita de inspección de como está montado o Festival o Portamérica, comprobando da mesma conselleira de que é un festival sostible, sobre todo con medio ambiente, con economía recircular. É unha aposta que fai o Concello e tamén a compañía promotora Esmerarte, que é a que fai o festival, e o compromiso que temos para con medio ambiente de todas as partes implicadas. En Catoira presentaron hoxe a edición número 65 da Romaría Vikinga. A cita arrancará na última fin de semana de xullo, co seu día grande, co desembarco nas Torres, o día 3 de agosto. Unha edición dende o Concello que destaca por unha programación renovada cunha ampla variedade de actividades culturais, deportivas e musicais. Pola vila pasarán Baiuca, Derrapans, Milladoiro, a Banda da Loba, Orquestra Bambú Xangai, Satenta e Solo Viking. Tamén destaca a aposta polo desembarco vikinguiño, pensado para a rapazada local e aberto, por suposto, a nenos e nenas doutros municipios. Ademais, haberá cambios no mercado medieval, que será no centro da vila, con ambientación vikinga e que terá máis presenza de artesanía e produtos locais. Esta mañá na presentación indicaron que as melloras na programación buscan apostar pola recuperación do espazo público, por darlle protagonismo á veciñanza e tamén por contelo gasto. É unha potencia, que iso está recoñecido, número de artistas, de mulleres, de homes que teñen repercusión mundial, sí, certo, mundial, pero este ano, por exemplo, creo que tiñamos unha débeda con un dos grupos que é bo recoñecer, non? Porque o que fixeron pola música en Catoira, o que fixeron pola música galega, o que fixeron pola música e pola cultura universal. A primeira edición
que fixemos nós, creo recordar que estaba en torno aos 130.000 euros, este ano estará en torno aos 150. Subimos un pouquiño a inversión. O ano pasado a aportación do Concello foi mínima, grazas precisamente ás entidades colaboradoras, e este ano esperemos que se incremente un pouquiño máis. O Concello está un pouquiño mellor, hai que dicilo, está un pouquiño máis saneado. E baixa a organización do Real Club Náutico de Portosín e a Federación Galega de Vela esta vindeira fin de semana, o sábado e o domingo, disputarase en augas da ría de Muros e Noia a primeira edición do Campeonato Galego de Wheelfoil. Na proba competirán máis dunha vintena de participantes. As instalacións do Real Club Náutico de Portosín foron o lugar escollido para a presentación da primeira edición do Campeonato Galego de Wheelfoil, unha disciplina moi recente xurdida en Hawái que combina elementos de kitesurf e windsurf, consistente no deslizamento sobre a auga cunha táboa coa axuda dunha cometa hinchable que se manexa coas mans. Dende o náutico sonense destacaron a importancia da proba e o privilexio de poder organizar por primeira vez en Galicia este campeonato. Se va a disputar en 2 días, ¿vale? Sábado y domingo. El sábado la regata va a comenzar a las 11 de la mañana. Y tenemos previsiones de mucho viento, ¿vale? Que es lo que siempre busca esta disciplina. De hecho, podríamos decir casi que es una disciplina que no tiene límite de viento, ¿vale? Vemos la gente navegando incluso con vientos por encima de los 30 nudos y las tablas realmente pues son fantásticas. Se consiguen unas velocidades muy altas y realmente es una disciplina muy bonita de ver, ¿vale? Y por supuesto de navegar en ellas. Na presentación do campeonato tomaron parte diversas autoridades, entre elas o Dil de Deportes, Carlos Lorenzo, e o xefe do Servizo Provincial de Deportes da Xunta de Galicia, Roberto García. Os dous destacaron tamén a importancia deste campeonato. Tenemos que enorgullecernos que es el primer campeonato gallego de windfoil, algo de una especialidad algo espectacular, ¿no? Lo hablábamos antes. Los que somos más tradicionales de la vela, del barco de vela, ver este tipo de especialidades es una locura. Invito a toda la gente que seguramente va a ser un éxito y por lo tanto pues Galicia sigue abrindo brecha en la vela, ¿no? Tamén agradecer sobre todo ao Club Náutico por todo tipo de eventos tamén e por salir un pouco tamén do normal, non? Apostar por novos deportes da vela. Na proba, que de seguro será un espectáculo visual de gran beleza na ría de Muros Noia, xa hai máis dunha vintena de inscritos, con varios participantes locais, co olímpico Iago López Marra, impulsor desta modalidade entre eles. Pois así rematamos, de contado chega o programa Orixe e Calidade do sector vitivinícola. A información, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.